Imos facer o camiño neste ano Xacobeo. Aínda que o camiño inglés nos facémolo en galego. Estimados peregrinos, hoxe vou vos axudar, Ensinando o camiño que nos leva por Sigras. Sigras chamase a ponte, unha ponte medieval. moitas pegadas quedaron, aínda podense apreciar. Polo sur e polo norte van chegando os peregrinos, Cos seus pés cheos de bochas e facéndose amigos. estas cunchas sempre indican como facer o camiño. Se seguimos o seu rastro, chegaremos ao destino. Xa chegamos ao cruceiro, isto é un paso máis. Para chegar a esa iglesia de Santiago de Sigras. No cruceiro hai unha lenda dos nenos en bautizar. Cando eles falecían, íanos ali enterrar. Ai lore, ai lore, ai lore, ai lore. Que bonita é a paisaxe, parémonos a observar. Isto chamase o Souto, Castiñeiros e Pombal. Ai lore, ai lore, ai lore. O peto de San Antón é o único de Cambre. Antes era milladoiro, agora é importante. Xa chegamos á igrexa polo camiño inglés, seguindo todas as cunchas, deixando un rastro cos pés. Xa non queda moito tempo, a despedida imos dar. Nos na igrexa quedamos coa antiga cruz puñal.